Saúdos, benvidos. Hoxe pasámonos aos deportes. En concreto imos a falar de fútbol gaélico, pero en feminino. Benvida Iria Lavandeira. Que tal? Bos días. Imos a empezar de cero. Sí. Para empezar, que é o fútbol gaélico? Pois o fútbol gaélico é un deporte de orixe irlandés que xógase coas mãos e cos pés, non? Nos sempre falamos de fútbol coas mans. A diferencia do rugby, do balonmán ou así, que é distinto, non? Porque teñen o balón en posesión moito tempo e nos cada 4 segundos ou 4 pasos temos que ir facendo un solo un bote para avanzar, non? A diferenza simplemente é eso, a forma de coller o balón, a forma de marcar a portería e a forma de avanzar polo campo. Nace en Irlanda? Sí, nace en Irlanda. Esténdese por o resto de países que teñen algo que ver coas súas raíces? Sí. E chega a Galicia. Como descubres ti o fútbol gaélico? Pois eu empecé porque díxome unha amiga que fora a probar con ela, as dúas facíamos bastante deporte, díxome, veña, va, vente, que ti gustache como a min probar cousas, e empezamos así. Xa me quedei. Xa te quedaches? Cantos anos tiñas en aquel momento? Pois tiña, agora fasme pensar, tiña... Pois penso que 24, 23, 24, por aí, sí. O sea, que non eras unha nena. Non, xa... Pero os nenos agora sí poden facer fútbol gaélico. Os nenos agora xa teñen unha equipa, de feito, para poder empezar a xogar dende pequenos, porque é distinto, adquires outras habilidades tamén. Contame un pouco cal é a realidade agora mesmo en Ourense, en que tipo de competicións participades? A ver, actualmente o noso equipo chamase Ourense, non? Pero o equipo en xeral chamase Ourense Gaels, non? Pero dentro de Ourense Gaels está o Ourense femenino, a Ourense masculino e despois temos unha equipa mixta, que é afiadoras. E despois, dende fai uns aniños, empezaron os esquíos, que é a escola dos nenos. Entón, nós temos a Liga Galega, que é na que xogamos, masculino e femenino, e logo, bueno, tamén hai a mixta, pero sobre todo centrámonos un pouquiño máis na galega. Xogamos por toda Galicia, e logo sí que hai competicións por fora, que pode ser por Europa. De feito, no Entroido, fomos a Holanda a xogar un torneo coa selección galega. Entón, podense xogar torneos normalmente por España e sobre todo a Liga Galega, sí que hai algún de competición fora de España, pero normalmente sempre é coa selección, os que xogamos fora. Falas da escoliña en Toen, no resto da provincia hai presenza? Non, estaría ben que se formasen outras equipas, pero é complicado, ao final é un deporte minoritario, ojalá. A partir de aquí queremos chegar a todas partes. De feito, a camisola que se ve en riba da mesa é a camisola da selección. Sí, eso é, sí, é a camisola da selección e a idea é que, bueno, canto máis xente mellor, porque é unha equipa, o sea, un deporte, perdón, moi bonito. De feito, o máis importante deste deporte é que sempre hai un terceiro tempo, e vamos tomar unhas cañas, uns pinchos, o que para facer así un pouquiño de piña, e sempre axuda un pouquiño a que estemos todos máis xuntos e che guste máis o deporte. Ten, a diferencia de outros deportes que se volve como moi competitivo, ten unha componente social como máis importante, non? Sí, tamén, claro, claro. Ese é o máis importante de todo, que fagamos unha piña despois. Iria, fálame un pouco de que particularidades ten que te chamou a ti e te enganchou. A ver, ao final, sí que é certo que estamos acostumbrados tamén, por desgracia, pois solo o fútbol, e sempre a xente tende a xogar pois como no fútbol, non? E aquí a diferenza é que, xa che digo, o posesión é coa man, levamos o balón agarrado na man, e cada 4 pasos ou 4 segundos tens que ou botar ou facer un toque, un solo, porque senón vanche pitar pasos. Despois, a forma de marcar, nós podemos marcar a portería, que vale 3 puntos, é dicir, a puntaxe dos partidos vai ser alta, ou a paus, porque nas esquinas das porterías hai uns paus hacia arriba, e marcar por paus vale 1 punto. Despois, os pases poden ser coa mao ou cos pés, pero principalmente as xogadas sempre son como cara adiante, non como outros deportes que poden ser máis lineales ou cara atrás, son xogadas moi rápidas. Entón, claro, hai moito dinamismo dentro do xogo, e iso eu penso é o que te engancha, que tens que estar rápido, que as xogadas son rápidas, e, bueno, para min que che vou dicir, é un deporte moi bonito. De cantos tempos os xogadores e xogadoras entendo que teñen tamén unha posición determinada? Sí.
A ver, os tempos, por exemplo, no feminino son, bueno, nos dous, no masculino tamén, antes era un poquinho menos, pero son de media hora cada parte, e de 9 xogadores nun campo de 11, é dicir, hai máis espacio, corres un chisquiño máis, entón é máis intenso. Non sei que máis che podo contar das tempaxes. Dos postos que ocupan os xogadores, o papel que xoga cada xogador. Vale, normalmente, nesto sí que se parece a outros deportes, sí que hai un porteiro, obviamente, unha línea defensiva, isto depende de como plantexo o equipo, non? Unha de medio defensivo, medio campo, media punta e punta. Mais menos son esas as liñas así como de actuación, así dentro do campo, pero logo, claro, depende do equipo, pois prescinde máis dunha parte ou da outra. Onde adestrades e onde xogades? Adestramos na universidade, no campus, no campo que hai ali que van máis equipas tamén a adestrar. E logo, pois eso, xogamos por toda Galicia. Hai uns partidos que son ali na casa e logo os outros que nos tocan xogar fora. E a presencia no resto de Galicia é similar á de Ourense? Todavía é, como, non quero dicir residual, minoritario en comparación con outros deportes? A ver, hai outras provincias, como pode ser na de Coruña, que teñen 2 equipas. Entón, bueno, pois sempre hai un pouquiño máis de presencia, pero sí que é certo que, por exemplo, igual non teñen tanta visibilidade, por exemplo, non todos teñen unha equipa de rapaces pequenos, unha escoliña, eso está moi ben, porque xa das a coñecer xa non tanto nos adultos, senón tamén nos rapaces. O que non sei é se eles van tanto tamén aos colexios como vamos nós para ensinar un pouquiño o deporte. Ibache preguntar eso, como facedes para enganchar os máis pequenos? Porque costa sacalos da pelota de fútbol. Sí, é complicado, pero eu penso que como son pequenos está ben ensinarlle outras herramentas e que igual tamén lles gusta, porque non todo o mundo é hábil co pé. E se aquí podes compensar un pouquiño a mao co pé, pois sempre enganchate un pouquiño máis, non? Logo, pois vamos ás escolas ensinando. Pode ser tanto institutos, como xa poden ser colexios, IES e todo eso. Entón, bueno, pois sempre axuda tamén. Se hai alguén que nos este vendo agora e que este pensando, oye, pois igual me gustaría probar. Pois o que ten que facer é vir o luns, os mércores e o venres a adestrar con nós. Os luns é ás 8:30, os mércores é ás 9:30 e os venres agora está sendo ás 8:30, un poquinho máis cedo, porque así podemos aproveitar no terceiro tempo tamén. Vale, falamos dos adultos. Os pequenos teñen unha escola que entendo que empezan por temporada, non? Como cando empeza o cole. Sí. Os pequeniños penso que son os luns, pero non me fagas moito caso porque... De todos xeitos, se dirixen ao clube, enseguida... Sí, non hai ningún problema, temos as contas de Instagram que a xente nos pregunta e ás veces ven por aí un pouquiño, cando subimos algún vídeo ás redes e cando xa o ven, fannos algunha pregunta de cando son os adestramentos. Igualmente subimos contenido de cando son os adestramentos, de cando xogamos, por se alguén quere vir a velo e non ten por que animarse dende o primeiro día. Xogar na selección permite un intercambio de experiencias e mesmo cultural, porque falamos deso, dun deporte no que o social e o cultural pesa máis que noutros. Que che aporta a ti a nivel persoal? Home, pois sempre, pois deportivamente, sempre é un plus, non? Dis, bueno, pois vou con esta xente que en teoría temos moi boa equipa e faise unha pequena selección das que xogan mellor e temos a oportunidade de xogar con xente que está ali a outro nivel, é dicir, ao final é o seu deporte de alá, que xogan dende pequenos e que ti podas xogar con esa xente, xa deportivamente, vamos, a min arrepíaseme todo, pero bueno, e logo, pois, home, vas ver outro país, estás con outra xente, xa o que diste, pois ves outras culturas e podes moverte, que para min eso, o día de hoxe, vale moito. Iria, un placer, moitísimas gracias por achegarnos o fútbol gaélico e seguiremos pendientes. Encantada. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.